transferencia. Este é o primeiro. ¿Qué es esto? Bueno, sí, aprobación inicial de transferencia. Esta moción de urxencia é pola modificación de crédito, transferencia do capítulo 6, área 4, a capítulo 2, área 1, para pago de facturas pendentes, consumo eléctrico, 18-19, a gas natural. O importe son 3.703,67, todas elas son importes moi pequeniños, de un solo punto. Vou a ler o... Bueno, vamos a votar a urxencia, que se me olvida xa. Votos a favor da urxencia. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 44/2019 coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto, de acordo ao seguinte detalle. As altas, e pon a documentación que lles acabamos de entregar, pon a partido orzamentario do DE, o número que é, e ao importe 3.703,67, que vai ser o mesmo que a baixa, non? Será a baixa nunha aplicación e a alta non. Segundo, aprobar a tramitación urxente da modificación orzamentaria na aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas. Terceiro, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 8 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Cuarto, se transcorrido o prazo non se presentasen alegacións, considerarase aprobado definitivamente este acordo. Votos a favor. A seguinte moción de urxencia. Corresponde este OREC, unha vez que pasemos os prazos reglamentarios e este aprobado a modificación de crédito, a transferencia, entonces todas estas facturas pasarán a procedimientos de judicial de crédito. Vamos a votar a urxencia. Eu das urxencias debe ser que últimamente escapo por razóns persoais. Debe ser o subconsciente. O acordo a tomar é o seguinte. Primeiro, aprobar, dispor a recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos anteriores documentos justificativos de gasto. Segundo, a eficacia deste acordo queda demorada até a efectiva entrada en vigor da modificación orzamentaria número 44/2019, transferencia de crédito entre aplicacións de diferente área de gasto. A entrada en vigor producirase coa publicación no BOC da aprobación definitiva expresa ou tácita da modificación orzamentaria número 44/2019. Terceiro, producida a eficacia do presente acordo, segundo sinalado na parte anterior, ordenar o pago dos justificantes de gasto relacionados xunto ás disposicións da tesorería. Segundo, as disposicións da tesorería. Cuarto, dar conta do presente acordo a intervención, tesorería e departamento contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Votos a favor. Máis mocións de urxencia? Sí. Nos temos unha con motivo do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Eu xa teño, para Sí. Sí. Va a mirar esa. Bueno, Pertence. Exposición de motivos. O convenio do Bueno, hai Consorcio... que votar. Perdón, xente. A mí se me olvidei ahora o contagio, non? Para justificar a urxencia, pois, a ver, é un tema que casi se pode eludir ou mencionar, porque mentre siga habendo vítimas, ainda que non sexa, e ojalá que siga sendo así, no noso concello siga habendo todos os días as noticias e quizás incluso no noso concello tamén, pero que estén en silencio. Entonces, por eso, eu creo que sempre
é urxente presentar, e aparte nestas datas, esta moción. Votos da urxencia, votos a favor. Ben, o Grupo Municipal Popular presenta ante o Pleno da Corporación Municipal do Concello de Lousame para o seu debate a aprobación se procede por urxencia da seguinte: moción do Grupo Municipal Popular con motivo do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller 2019. Exposición de motivos. O Convenio do Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia contra a muller, o Convenio de Istambul, aprobouse no ano 2011 e España ratificou no ano 2014. A importancia do convenio estriba en que supón o primeiro instrumento de carácter vinculante no ámbito europeo en materia de violencia contra a muller. É o tratado internacional de maior alcance para facer fronte a esta grave violación dos dereitos humanos, establecendo unha tolerancia cero con respecto á violencia cara a muller. A violencia contra a muller recoñécese no convenio como unha violación dos dereitos humanos e como unha forma de discriminación, considerando responsables aos Estados se non responden de maneira adecuada. Os fundamentos do convenio son, primeiro, previr a violencia, protexer as vítimas e establecer accións judiciais contra os agresores. Segundo, sensibilizar e facer un chamamento a toda a sociedade, especialmente aos homes e nenos, para que cambien de atitude e rompan cunha cultura de tolerancia e negación que perpetúa a desigualdade de xénero e a violencia que a causa. Terceiro, destacar a importancia dunha actuación coordinada de todos os organismos e servicios oficiais pertinentes e a sociedade civil. Cuarto, a recollida de datos estadísticos e de investigación sobre todas as formas de violencia contra a muller. O convenio contempla como delito todas as formas de violencia contra a muller. Isto implica que os Estados deberán introducir nos seus sistemas xurídicos estes delitos. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Popular do Concello de Lousame insta ao Goberno do Estado a, primeiro, modificar a Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia, para incluir que son tamén formas de violencia contra as mulleres, conforme ao Convenio de Istambul, a violencia física, psicolóxica e sexual, incluída a violación, dando así cumprimento á medida 104 do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Segundo, impulsar a aprobación dunha lei orgánica de loita integral e multidisciplinar contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, que estableza mecanismos adecuados para a prevención, reforce a persecución de oficio do delito, promova a eliminación de publicidade de contido sexual e poña en marcha servizos e programas de protección social e recuperación integral das vítimas, dando así cumprimento á medida 257 do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Instar ao Goberno galego a elaborar o primeiro plan estratégico de Galicia contra a trata con fins de explotación sexual e instar ao Concello de Lousame a, primeiro, realizar unha campaña de sensibilización social contra a trata con fins de explotación sexual, coa finalidade de seguir concienciando a sociedade na loita contra esta lacra. Segundo, crear ou modificar as ordenanzas municipais para acabar coa tolerancia e permisividade cara á publicidade de servizos sexuais que facilitan actuacións delituosas, dando así cumprimento á medida 77 do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. E terceiro, continuar ca dinamización da mesa local de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero, que, como xa sabedes, Lousame foi o concello primeiro da comarca que constitueu, no que están representados todos os ámbitos, directa ou indirectamente, na loita contra a violencia de xénero. Señor Moín, votos a favor da moción. Voto a favor. É que non vi. Disculpe. Ben. Nós temos unha tamén que se trata de adhesión á campaña de Concello de Xénero contra a violencia machista, en redundar un pouco no que hai, pero bueno, dámonos un enfoque que hoxe en día hai moitísimos concellos galegos que se están adherindo, non implica custo para o concello para nada, e bueno, pois queríamos presentala, expoñela. Esta para a secretaria, e bueno, Sí, vamos a seguir aquí.
Podo dicir algo? Ah, sí. É dicir, hai unha campaña oficial, pode gustarnos máis, gustarnos menos, pero eu creo que todos deberamos ir unidos, vérsenos unidos en este tipo de... en todos, pero bueno, en este tipo de asuntos. Nos seguimos, sempre temos o material, o poñemos, o utilizamos cando facemos as actividades, tanto deportivas como educativas, utilizamos ese material, esa campaña. E entonces podemos aprobar a ausencia, porque é o tema da muller, pero xa o sentido do voto non vai a ser afirmativo. Votamos a ausencia. Señor Paradero, gracias por suplirme, pero de momento, bueno, vou a seguir aquí un pouquinho máis. Non era a miña intención. Xa o sei, xa o sei. Non, pero non leve por aí que eu non sou non quero falar. Digo que ainda queda un pouquinho de tempo. Votos a favor da ausencia. Adhesión á campaña Concellos en Negro contra a violencia machista. Exposición de motivos. No ano 2015 xorde en Santiago unha iniciativa municipal que ten como finalidade a sensibilización social contra as violencias machistas. Esta campaña conseguiu mobilizar a un número sen precedentes de agentes sociais, empresas, asociacións, centros educativos. Tal foi a forza que acadou a iniciativa que no ano 2016 abriuse a outros concellos a opción de adherirse á mesma. Ano tras ano foron sumando e actualmente forman parte desta campaña 136 concellos, 3 deputacións e 8.210 agentes colaboradores. A campaña implica un compromiso político e técnico, ademais dun compromiso diario. Non é esta unha campaña puntual dun día, como as manifestacións que en todo o país se realizan o 25 de novembro. Esta campaña implica un motivo constante de repulsa contra unha lacra que temos que loitar e para que non existen cores. O que se protexe e defende está por encima de calquera ideoloxía política e é a nosa obriga como membros da Corporación Municipal promover todas as accións que poidamos para canto menos visibilizar que este problema existe. No que vai de ano, 52 mulleres foron asasinadas polas súas parellas ou exparellas e 3 menores morreron a mans dos seus pais. No caso de Galicia, este ano, o contador suma 5 vítimas mortais de violencia machista: María José, Sandra, Alba e María Elena en Valga e Mari Carmen en Vilalba. Esta é a consecuencia máis dura desta realidade, pero non é a única. As violacións en grupo parece que actualmente son tendencia, cantas manadas existen actualmente, e non só existe a violencia física, temos a violencia psíquica, que é máis difícil de visibilizar e algunhas persoas non son inconscientes de que existe. Que aporta a campaña ao Concello? O establecemento de metodoloxías de traballo e a configuración dunha rede de colaboracións. As accións organízanse de forma conxunta e transmítense de forma local. Existen foros de contacto para o personal do Concello, para que dende os mesmos todos poidan aportar e recibir ideas, para fomentar iniciativas dende distintos eidos, asociativo, deportivo, cultural, e as mulleres aportanos un posible cambio a algunhas mentalidades que se quedaron na época franquista. Aportanos a sensación de que no Concello estamos nun espazo libre de violencia machista e aporta visibilidade a todas as vítimas de violencia machista. Sumarse a esta campaña non implica ningún coste económico, salvo aquel que decida facer o Concello para promover esta acción. Moción. O Concello de Lousame, ou calquer outro, debería ter como prioridade política a loita contra unha lacra como é a violencia machista. Por todo o exposto anteriormente, o grupo do PSDG-PSOE en Lousame, a través do seu voceiro Manuel Daniel Paradela Busto, formalmente o Concello de Lousame solicita que se comprometa firme e activamente a loitar contra unha lacra como é a violencia machista e que se sume a campaña Concellos en Negro contra a violencia machista, en negro contra a violencia.gal. Na moción, unha sugerencia, se pode cambie, poña o seu nome, porque o fixo moi ben e foi vostede que le deu. Bueno, unha sugerencia, sobre todo con esta moción. E agora, decir o seguinte: que se comprometa firme e activamente a loitar contra unha lacra como é a violencia machista. Temos un compromiso desde o minuto 1 e creo que temos que mellorar sempre, pero en traballar neste eido e sobre todo no que eu creo que é fundamental, que é a educación. Non temos, que se non traballamos aí, eu penso personalmente, e tamén así o fai os compañeiros do grupo de goberno,
que se non se traballa na educación non hai posible cambio. E claro, iso tarda en dar froito, pero xa levamos anos traballando neste senso e xa hai xeracións agora de adolescentes que xa recibiron eses cursos, recibiron moitísimas actividades que se quere o próximo pleno que extrae a concelleira que as relate todas, que non sei se estén aí, pero se non as ten que as trae e as relate todas, vale? Entonces, en ese punto eu creo que, e que ustedes o saberán, que estamos moito, sendo xa concelleira, desde que o 2012 que accedín á alcaldía, iso é unha premisa irrenunciable, non? E a parte na que creemos firmemente. Que se sume a campaña Concellos en Negro contra a violencia machista. Nós estamos contra todas as violencias e contra a violencia machista en particular. A campaña, o que antes dixen, é que hai unha campaña oficial. Nos temos asumida, porque hai unha campaña oficial, este é un goberno, este outro, asumimos esa campaña. Co cual nos vamos a abster na votación por ese segundo punto. Con respecto ao primeiro, seguiremos traballando e máis, constituímos a mesa contra a violencia de xénero, os primeiros da comarca, como antes dixo a concelleira, temos reunións cada 6 meses, a última foi este último mes de novembro, non estaba segura da data, se fora a finais de outubro, non sei. En todas elas, excepto na última, porque hai unha data que cada 6 meses asistiu menos xente porque tiñan outras actividades nos seus centros de traballo. Que eu xa comentei que teñen que asistir todos e é preferible facer extraordinaria que non sea ordinaria e que asistan todos os membros, porque son interesantes e sempre se unifican protocolos, dudas que a veces surden, como últimamente, non vamos a nomear aquí, surdeu un caso en que a veces non sabes como actuar se non consultas con outros nesa mesa, como hai distintos sectores, pois que representa a Garda Civil, que lle chega a mellor unha orden de aloxamento e non nos chega, lles chega antes que a nós e antes que os centros de traballo onde están esas persoas. Entón, todo eso axuda a establecer protocolos e a que todos os estamentos aquí educativos, sanitarios, que están representados, estén tamén para as preguntas que consideren e para mellorar de cara á vítima, que é do que se trata, e tamén de como aplicar a legislación vixente o agresor. Co cal, procedemos á votación. Votos a favor? É igual. Abstencións? Alguna moción de urxencia máis? Rogos e preguntas. Se lles parece, antes de contextos que quedan as pendientes do pleno anterior que non contestei en pleno. A pregunta número 2, empezou por Partido Socialista, preguntou sobre a devolución ou a renuncia de unha subvención. Non foi renuncia, senón que foi, pois, todo unhas circunstancias que se veron que vou proceder a explicar. Se fixo por o Tribunal de Selección do persoal para ocupar esa praza e a persoa que quedou número 1, na selección, pois, era unha persoa en avanzado estado de unha muller, en avanzado estado de xestación. Co cal estuvo traballando, pois, un pouquinho tempo estaba para facer xa cumplir o período o límite do embarazo e causou baixa. Corríxame, señora secretaria, se digo algo que se saia da norma. Coa segunda, se chama a segunda, o que di a normativa, é que hai que chamar a segunda persoa, que o hai que notificar e que ten que contestar si acepta ou renuncia. Segunda persoa.
por orden das notas obtidas na selección, non está, non se localiza. Se non temos a súa renuncia por escrito, non podemos pasar ao seguinte. Estaba de viaxe, logo temos notificación de chegar, se lle volve a requerir, e ven uns días despois dicindo que sí que iba a aceptar, pero que se había, o sea, que tiña presentado tamén para dar un curso, non me acordo de que, me acordo de bastante, pero de que era o curso non, e que entonces que renuncia porque vai a aceptar outro posto de traballo o que se presentar. Co cal xa perdemos un mes, entre esperar case un mes. Comunicamos a terceira, e están aquí por si queren comprobar a documentación, se non a teño aquí, eu si a veín para refrescarme en memoria, aquí están se chama o terceiro, renuncia porque está traballando, entre que lle mandas a comunicación e contesta pasan días, o que está no número 4, pois... non sei se son 4, si son 4. Non. O número 4 igual, tamén estaba traballando, e logo o número 5. Chegado a persoa que está no número 5, fixose consulta a Diputación, porque hai, e está aquí a contestación, no caso de que se justifique gasto inferior ao 50% do orçamento subvencionado para justificar, non se considerará cumprida a finalidade básica da subvención, polo que non se abogará cantidade ninguna. Eu, nese momento, estaba ali, expliquei o caso ao diputado que levaba o tema, que era Regueira, e el di que me entendía perfectamente, porque xa ten sucedido, pero a ver o que pasaba unha vez publicado isto, unha intervención. Nos, nese momento, podíamos contratar a esa persoa un tempo, pero fixemos esta consulta, fixemos os cálculos, e iso nos faría incurrir en máis gasto ao Concello e non obter a subvención ninguna, porque non chegaba ao 50% ao que sumaban as dúas cuantías. Por eso, o que se devolve non é toda a subvención, senón que é o adianto. Normalmente se pide o adianto da subvención cando xa conceden e o adiantan esa cantidad. Devolvemos esa cantidad e o que se pagou foi os poucos días que traballou a persoa seleccionada en primeiro lugar. Porque despois xa pasou a cobrar a baixa por maternidade, que a paga íntegramente, pois... Entón, esa plaza non se cobreu. Entendo. Esa plaza cubreuse nun principio, estuvo esa señora... Non, cubreuse circunstancialmente, e despois... E despois, non estaban traballando, todos. Un lle surdiu unha oportunidade que aceptou. E as outras duas persoas renunciaron, e está a renuncia por escrito arriba, que debo de quedar arriba da mesa, que pensei que tiña aquí coa documentación, na que presentan as renuncias, está o que lle manda o técnico, e está a resposta dicindo que están traballando e que agora non poden, non lles interesa. Iso, aparte, foi como unha coincidencia nefasta, porque, en primeiro caso, hai que apoiar a maternidade e que haxa máis senos e hai que aceptar que sexa así, non? Incluso estar contentos de que nazcan rapaces para aumentar, temos un problema grave demográfico, non? Non nós, senón en xeral, un problema xeral. Nos, no rural, moitas veces máis acudiante. No segundo, terceiro, carto, é que nunca se nos dou un caso en que foran encadenadas todas as renuncias. Non se nos dou que a primeira... Que houvese renuncias, sí, pero que houvese 4 seguidas, non. Pero non se cobreu. Cobreuse. Logo, finalmente, que a última persoa, non, porque se non había... Porque entonces o que facía era gravar, porque non era para o Concello de Lousame solo, A miña pregunta... era para 3 concellos, era de 3 concellos. Porque os outros o pedían, podían pedirlo individualmente. Entonces, ese tempo, estivo traballando en Lousame, o tempo que traballou, a primeira, número 1, porque iba a estar un período de tempo en cada sitio. E chegado a outro punto, xa era o mes de outubro avanzado, o período de estival, de nosa afluencia de xente a esas oficinas, pasara,
Nós tiñamos outro técnico, o sea, no Concello había unha técnico de turismo que pedimos todos os anos a subvención e se fai a selección todos os anos. E de momento, pois moi ben, o seu traballo e o resultado, e tamén lle presentarei, se queren, na xunta de portavoces o rexistro das visitas, e iso se queren coñecer. Na pregunta número 5, as outras non as menciono porque lle contestei en pleno. A pregunta número 5, que era co convenio que a Consellería para a estrada Porto Bravo-Tállara, aquí a documentación. Sí. Vamos a ver, no convenio, a ver, o que presentamos en inicio foi un proxecto para toda a carretera ata Tállara, non? Bueno, pues a Consellería nos concede, tamén a presentei para facer bianual, dúas anualidades ou dúas, por se non nese momento non era posible facer a todas. Entonces, eles nos concederon unha actuación 2.230 metros de longitude, se lle chamou, se fai unha descripción das obras e justificación da solución adoptada, que pode ler si quere ou ya leo, e temos fotos, aparte teño na móvil, me olvidei de imprimila, onde se ve a actuación de fresado en moitas zonas, bacheo, capa de 3 e outra capa despois de 6 nas zonas máis dañadas. As actuacións contempladas antes de seguir. Os metros, si chamamos a Consellería dicíndolle a variación que había, e nos dixeron que foi un error, que como era, que foi un error por a súa parte, se o correxían, e dixeron que non había ningún problema, porque se fose, se ti faz máis obra e justificas a obra, que tuvemos que mandar a descripción das obras e justificación da solución adoptada, porque non podíamos deixar cortada unha carretera a mitad, facendo, non, si quedaría a mitad de Marracín ou por aí. As actuacións contempladas, aparte isto fixeron os técnicos, non fixo a alcaldesa, as actuacións, e si quere tamén que veña o técnico e que o explique con vostede. As actuacións contempladas no presente proxecto teñen proxecto a adaptación do firme do viario, as características do tráfico que soporta realmente e o saneo daqueles treitos que se atopen máis deteriorados. Tendo en conta o actual estado da estrada, considerase necesario estender a actuación ata a intersección coa estrada provincial de P1104, a Diputación, e executar a capa da mestura asfáltica con aglomerado en quente de 6 cm de espesor no saneo daqueles treitos que se atopen máis deteriorados, e para o resto da estrada dispón dunha capa de regularización de 3 cm de espesor medio. Con este fin propónse a extensión dunha capa de regularización cunha longitude aproximada de 3.920 metros composta por 3 cm de espesor medio de mestura bituminosa, que está máis tipo, bueno, xa non describo as características técnicas. Aquelas zonas que se atopen máis deterioradas procederase ao seu saneo mediante un fresado previo e a extensión de 6 cm de espesor da mesma mestura bituminosa. A capa de rodadura estará composta por 5 cm de mestura bituminosa, e AC16, bueno, son as características técnicas. En toda a longitude da actuación, as obras proxectadas complétanse coa adaptación á nova rasante de pozos de rexistro e arquetas existentes, coa reposición completa das marcas viarias e coa instalación de bandas sonoras para a reducción da velocidade. Esta é, se quero leer con vostede. Esa información a nos non se nos trasladou, trasladouse-nos un convenio que é totalmente distinto do que vostede acaba de ler. Non, este é... Claro, o convenio, eu tamén non tengo aquí. Entonces, o convenio que nos dá unha cantidade para facer unha obra. Se confunde... Non, a obra ven todo especificado nese convenio. E o que vostede está lendo ahora mismo nada que ver co que se nos entregou a nós. Pero lle estou dicindo, é informando. Non, informando ahora, a todo o pasado. Sí, pero a todo o pasado, pero que isto cando se fai unha obra, se aproba ese proxecto, porque o proxecto aprobamos, este proxecto foi aprobado. E pudo haber sido consultado en calquer momento, porque por resolución, hai unha resolución da alcaldía, e vostede pode consultar o proxecto cando queira e velo, porque se trouxeron aquí. O proxecto, a documentación que a nós se nos entrega non é iso. É
Entonces, si Pero hubo unha modificación... sabe, señor Pradela, déxeme acabar, que eu entendí o que me está dicindo, que lle traemos a posteriori esta documentación. Unha vez que tenga a... No, é que hai un erro. Non hai ningún erro. O convenio que está asignado son dos... Vostede acaba de Que ler, hai dos un con erro dos. nos metros, que o que fixeron foi partir a mitade, a cantidade, como era bianual, partiron a metade, dan unha cantidad e parten a metade o proxecto de toda a carretera completa, vale? Entonces nós temos que tomar unha decisión cando nos dan esa cantidade, porque nós pedimos 800.000. Cando fai a xestión que ten que facer a alcaldesa, o concelleiro que lle toque esa competencia, ou se non ela, hai que plantexar o arranxo de toda a estrada. Non corresponde a esa consellería, non é a propietaria desa carretera, atravesa 5 carreteras da Diputación, 5 estradas da Diputación, co calo que a próximo paso será pedir que a Diputación asuma esta carretera, sí, esta que ten aquí, a de Rimes, esta, a que vai a Confurco dende Porto Bravo. Isto onde atravesa. Empeza aí, nada... Empeza aí. Pero non Non atravesa. comunica, Non atravesa. señor Paradela. Están de acordo comigo hasta os seus compañeiros en esas instancias, vale? Atravesa, ahora, despois que o asuman ou non, se teñan a postura encontrada da lei, déxeme acabar a exposición, senón isto se convirte nun... Como moitas veces. Pero non, pero temos que correxilo, porque eu non estou orgullosa destas interferencias, ten que falar vostede, a réplica, e eu lle explico. E pechamos, vale? Pasamos a outro punto, porque senón non é nin produtivo e aburrimos hasta aos móveis que hai na sala. No momento que se fez a xestión se pide para toda a estrada, entonces a contestación e xa chama para firmar o convenio e cando ven aparece eso. A cantidade que nos dá o que pretendemos é que a carretera que está máis deteriorada, a estrada que está máis deteriorada, con puntos en que, bueno, que bastante aguantou sin ter a capa de rodadura, se actúe sobre toda ela hasta o cruce do Panadeiro. Ese sinalice para que puntos que son estratégicos para accidentes, como é o cruce de aquí en Porto Bravo e como é o outro cruce, en todos os cruces, ¿no? Que se señalicen e se ponan bandas rugosas, se poñan os catafaros, que non sei se é o nome correcto técnico este, para que se señalice o stop, para que non volvamos a ter os incidentes que tivemos durante o último ano e aparte varias veces repetidos. E chegar ás dúas interseccións. E parte da carretera de Diputación que vai de Porto Bravo a Confurco, atravesa que vai dende o Couto, que está denominada así esa carretera, Couto, tamén Aldea Grande, vai ao Confurco, pasa a que vai dende Ponte de San Francisco que vende hasta o Confurco e logo desemboca na que vai a Boiro. Entón son 5. Vale? Comunica 5 estradas da Diputación. E o que tiñamos que estar era todos unidos, incluso presentar unha moción conxunta que yo propoño para varias cousas en ese punto. E creo, señor Paradela, que eu estou sendo, e señor Molero, super prudente con respecto a actuacións que se están levando a cabo neste Concello. Eu pedi, como son discreta, que dixen que iba a seguir sendo e aparte leal e seguir sendo así, e sobre todo cos vecinos, vale? Seguir sendo así, si usted daña risa, pero a mí non me dá risa. Logo yo explicarei, na Xunta de Portavoces me explayarei para reclamar unha forma de actuar política que mire máis que os intereses partidarios, mire os intereses dos vecinos. Eu tamén. Usted me entende perfectamente. Eu se fora, se exercera de alta política, ahora que estaría explayándome dando, pero non, eu estou en alcaldesa de Lousame, sei onde estou agora mesmo, e eu o que pretendo é o mellor para os veciños. A veces as cousas se apunta, eu non digo que vostede non, pero hai actuacións en que eu contaba con que vostede viñera a falar comigo e me pedira ir xuntos a unha reunión. Falamos da Xunta de Portavoces. Falamos da Xunta de Portavoces. Sin problema ningún. Eu seguirei pedindo obras en todos os sitios onde vaya, en todas as consellerías,
na Diputación, en todos os organismos posibles, como é a miña función como alcaldesa. Aí, cando os concedan, e algunhas das que propoñerán vostedes tamén, irán incluídas. De feito, en algunhas estivemos de acordo en outras convocatorias, e creo que todas as obras son necesarias, todas, creo. Isto con respecto a ese punto. A seguinte pregunta é a número 6, que é sobre un punto de luz. Eu ese punto de luz o que vou a facer a próxima semana, porque eu teño constancia dun veciño que pideu un punto de luz, que se lle puxo o punto de luz, pero que quería outro punto de luz ubicado noutro sitio que non vou a facer ningún tipo de comentario máis. Entón, o que vou a facer, por si non é ese veciño e pode haber outro, pasarme por todas as vivendas de Bargo a preguntar cal é a persoa que, seguro que vou a ir a primeira e que vai ser esa, a preguntar cal é ese punto de luz, vale? Porque senón é imposible saber cal é. Además, vostede foi testigo nunha reunión que volveu a pedir. Recorda? Pero non é ese. Pois alegro de que sexa outro. A pregunta 7 que contestado no pleno, pregunta 8, que me preguntaba sobre o pexón, sobre as modificacións. Están presentadas e están publicadas na web da Consellería. Teño aquí, se lle parece, para non facer agora poñernos a leelas, en nada que non dá tempo, eu paso a documentación na Xunta de Portavoces, as miran. De feito, xa estábamos pensando en plantear outra. Se manda antes a Consellería, porque se non as aproban, non temos nada que decidir, temos que modificalas, e as que aproben logo traémolas a pleno, vale? Para aprobación definitiva. Non tiña máis preguntas, non? En canto ás preguntas que vostede fixeron, teña un montón de robos e logo viñan as preguntas a continuación. En canto a pregunta número 13, pase por urbanismo, que ten o expediente e consulte o expediente, que está ali. A pregunta 18 era con respecto ao bullying, respondelle a Conselleira. Sí. Pois, a ver... Bueno, pois no colexio traballase o tema do bullying dende as tutorías e orientación, traballase transversalmente todas as materias. Dende o Concello traballamos conxuntamente co colexio coas charlas que se fueron a facer recentemente, que terminaron esta semana, talleres, obradoiros, jornadas formativas, todo isto que se está impartindo no colexio. En canto ao bullying, E en canto ao bullying, claro, facemos a través destes talleres e destas charlas, unhas estaban orientadas ao uso dos videoxogos e moitas delas estaban orientadas ao tema de evitar o bullying na escola. Entón, aí tamén se educaba os rapaces que iban aos talleres e nada máis. A ver, nós estamos dispostos a traballar co colexio dende o momento cero que nos pidan colaboración. E nós somos os primeiros que queremos, dende a medida do posible, dende onde podemos, dende aquí dentro do Concello, evitar eso. Entonces, se a directora nos pide colaboración, nos vamos a facer calquer tipo de incluso se non a pide, o sea, en algún tema, o que facemos é ter reunións. Eu tuve unha reunión con Pilar a semana pasada, non tratamos este tema, e se intercambia. Se nos vemos que ao mellor ofertamos unha actividade, a do bullying se ofertou dende aquí, xa non agora que foi a actividade, senón que hai meses, e pareceu interesante, pois me trasladou a conselleira, entón se fixo. En aquel momento que vostede me preguntou, non recordaba todas as actividades e tiña, pois tive a precaución de, digo, se non está incluída no programa que están agora aplicando, non estaba seguro. Por iso lle contesta ela agora. Hai un vídeo que se publicou na página do Concello, que é un vídeo que fixeron os rapaces nesos talleres e obradoiros, fixeron un vídeo ao final onde se plasma o seu traballo. E se quere pode ver como hai un obradoiro que era como te ves,
donde eles mesmos se dan conta do crueles que son a veces sin intención, de uns cos outros, non? Entonces son eles mesmos os que din, pois, a ver, todo que recomendaría que vexan o vídeos tamén. Vale, gracias. A pregunta número 24, vostede preguntou quen era esa persoa, é un funcionario interino técnico da Administración Xeral. Entonces, usted sube, pregunta por o funcionario interino técnico da Administración Xeral, porque non vou a dar nomes, e pregúntele o que necesite. A pregunta 25, contesto yo con respecto a eso, que temos coñecemento de que esa vía da que vostede fala era unha estrada destrozada que se pode mellorar en canto ao seu ancho e, sobre todo, a eliminación dunha curva que xa se intentou dende aquí, hai un proxecto feito, pero hubo problemas ca persoa que tiña que facer a cesión e hai que ir seguramente a expropiación. E o tratarei tamén aquí con vostedes na xunta de portavoces que pensan dese trazado. Non é fácil, ou si buscamos outra solución. Estaba super deteriorado e se lle fixeron cunetas, limpeza das que existían, e o firme en aglomerar un quente. Despois, pregunta 26, que eu quero, no próximo pleno, entregarle unha relación por escrito de todas as actividades deportivas que este Concello leva facendo desde fai anos. Son moitas, moitísimas, nas escolas deportivas, axudando, porque fala que fora dos clubes, non? Simplemente tamén me gustaría, se quere preguntar algo da pregunta anterior, a fai despois nas preguntas que eu lle contesto sin problema. Con respecto ao deporte, eu lle vou entregar todas as actividades que se están a facer, e tanto nas escolas deportivas como en outras actividades de todo tipo de deporte. Non temos todos, pero temos, eu creo que dentro dos concellos do noso tamaño, incluso maiores, creo que vostede vai ver, somos, non digo os mellores, porque non o somos nunca, sempre hai que ter un teito moi alto para intentar chegar a él, e o que falta, pois, fan falta moitos recursos. E en canto aos clubes, porque vostede falaba dun deporte en concreto, dentro deses clubes, se o Concello non nos apoiara como se apoian, pois non poderían seguramente realizar a actividade que están a realizar, e que se agradece que haxa xente que teña iniciativas para xestionar, para levar, pero o apoio, aparte, podemos contrastalo cas directivas e con datos aquí no Concello de Documentación que así o poden atestiguar. En canto a pregunta 27, está encargada a memoria valorada en principio no proxecto. Estábamos hoxe mirando outra opción co técnico de urbanismo para comenzar coa súa adxudicación e construcción, ou se se fai con administración propia. Bueno, eso temos que mirarlo despois. E as outras preguntas xa están contestadas, a 28, 29 e 30, contestadas no propio pleno. Ben, algo, pasamos os seus globos e... Gustaríame, bueno, hai cousas, hai dos contratos últimamente só tuveron unha persona, o sea, unha empresa ou persona física que accederon a eles. Iso é legal. Un contrato de unha prestación de servicio por un importe X, só ceden unha empresa, iso é legal, non se invitan ou se invitan non... Sí, que contrato hai? Sí, seguro que sei. Hai dous. O contrato, primeiro que se refire, supoño, que é o do polideportivo,
Non se presentou ninguén máis, e este en extremis. Sí, isto foi publicado, pode se presentar calquera empresa. Bueno, Agora nestes mesmo- contratos non hai que invitar logo. No. Pero pregunto, non hai un importe mínimo ni nada. Ese son menores. Por eso, Ese, non hai nos menores, e en menores, Por eso que me extrañou, non? Ese Que vai a un contrato plataforma- de 100.000 euros frente a 12.000. era como unha obra complexa. Se só se presentou unha empresa. E no de música tamén. Sí, só se presentou unha empresa. presentou. Sí, xa nos gustaría que se presentaran máis. Non, é que, vamos a ver, da última vez había dous, polo menos. Sí. Entón, bueno, Eu prefiro que se presenten máis. bueno, eu pregunto, porque E agora hai outro contrato que son contratos que non son de 20 euros, ni de 200 euros, ni de 2.000 euros. Entonces, me extraña de que non houbera máis xente tanto na obra, que eran 100 e pico mil euros, cando en casos de obras que fixemos, como poderon ser algúns parques infantís que viñeron empresas de Murcia, de Barcelona e de todas estas, con importes moito máis inferiores, e que entonces, bueno, a min o que me extrañou foi iso. Por iso, a miña pregunta iba nese sentido. Referente ao, xa que falamos do polideportivo, a obra está rematada, entregada, está certificada, Sí, de acordo ao proxecto. sí, Porque eu estuve revisando, incluso máis. estuve revisando o proxecto, como vostedes saben, que eu presentei un escrito, e chamame a atención porque consideramos que non hai máis modificación, por lo menos no expediente que eu vin, houve unha modificación solo. Mire, Que eu sepa que era Eu digo- referente a que un técnico tiña que certificar ao final a obra. a presencia do outro. Con respecto ao Estivo de inicial. educación e estivo... Entón, a mí chamame a atención de que, bueno, falase dun tipo de material que eu non o vexo Pero se quere posto ver, aí. se o quere ver, Non sin lo problema vexo posto ningún, aí. está posto ali. Mire, lle explico brevemente. No polideportivo hai unha cuberta, de forma de dente de seda, se ve desde o exterior, Sí, sí. e logo hai un falso teito. Hai unha estrutura metálica, por onde van todo o cableado, eléctrico e todo, e logo hai un falso teito metálico. A actuación era cambiar a cuberta por uns panéis de... Uns anos. Sí, para 3 anos, pero aparte microperforada para acústica, que todavía que isto hai actuacións posteriores. E cambiouse, eso fixo, se pode velo, porque desmontamos do falso teito unha placa e construíu ben. Entón, en principio, claro, había que desmontar, e sanear, iba no proxecto sanear as cabezas da estrutura metálica que iban á parede, non? Porque sempre teñen un contacto con humedad e algunha aparecía un poquinho de óxido, entón saneadas. Non sanearon solamente eso, sanearon todo. Toda a estrutura, tamén a pode ver. E o que lle decían, porque eu estuve presente cando empezaron a obra na tarde que veu o técnico do Concello e veu o técnico de Educación, lle dicían que desmontara todo o falso teito, e a miña sorpresa é que o deixaron colocado porque a estrutura que está por debaixo require unha inversión que é toda a instalación eléctrica, teria que vir facer un proxecto, vir o electricista e colocala de forma que a vista non sexa desagradable, non? Entón, como eso non había neste exercicio orzamento para facelo, en vez de deixar o aire así, o que deixaron é que volveron a colocar o falso teito. Por iso vostede non o ve, pero sí que subiron arriba con elevador, con grúa, non sei como se denomina esa maquinaria, e viron que estaba perfectamente colocado. Que me dixeron, e tamén nos laterais de que se colocaron en forma de persiana para que xa ventilación e non haxe tanta condensación. E no polideportivo actuacións que hai que facer, pois si hai varias que facer a continuación, se cometerá no inicio do ano, pois un lavado exterior, que me din que co lavado exterior pois toda xa a apariencia vai a ser moitísimo mellor e o mellor non que falta pintalo, porque decía lavalo e pintalo, xa se verá.
E despois hai que cometer tamén as reformas dos vestiarios. Entonces, Pero tamén me gustaría cambiar o falso teito e poñer un material parecido, o sea, que sea absorbente de sonido e nas paredes tamén. E xa está, xa mirei tamén. Entón, eso hai que facelo en varias anualidades, pero de cobertura é unha emerxencia. quero entender que viñamos a poñer unha cousa como esta, un panel sándwich. O panel xa hai moitísimos No, tipos. Este é micro perforado. Este é, entre, se falamos dos coches, un Fórmula 1. O sea, Bueno, é que... vale, usted pode mirar, está no proxecto, e ver que tipo de panel sándwich hai. E que costa moito, o sea, que eu creo que moitas empresas vendo o prazo da obra, eu sei o que costou que suministraran ese material, porque non teñen existencia. Sabe que agora, dende a crise, non hai existencia, senón que, según hai un pedido, entonces... Sufro esas cousas. Bueno, pues eso, supoño que algúns dos que preguntei como non se presentaran, pues me dixeron por eso, outros que non o podían, bueno, que non o podían facer, que tiñan obra, e que encima que o tempo era, o prazo que era moi xusto, e entre que non lle o que trataban de suministrarle máis a climatoloxía nese período de tempo, e non digamos agora, pois complexo. Hai algunha actuación prevista nos presupuestos da Xunta de Galicia para este ano, para o Concello de Lousame? A ver, o ano pasado, se vostedes recordan, nos orzamentos non aparecían nominativamente moitas das actuacións que se levaron despois a cabo, porque van en partidas xenéricas. Entón, non aparecemos agora en ninguna partida nominativa, o nome, pero estaremos en moitas partidas xenéricas. Vale? Informarásenos, non? Hombre, creo que sí. Vamos a ver, eu o ano pasado, nun pleno do 23 de noviembre, fixe unha pregunta, ainda estou esperando, por un informe do técnico municipal. Entonces quería, a ver si... Onde foi? Pregunta? Era o decreto 490 do 18, na sesión do 23 de noviembre. Había pregunta que direi. Vale, tamén, a unha pregunta tamén polo tema da recollida, porque claro, chegan facturas da recollida de enseres e demais. E vostede contestoume de que vai desaparecer porque co contrato da mancomunidade seguimos pagando facturas referente a residuos de Vimianzo, por exemplo. Que lle dixen que iba a desaparecer? Iba a desaparecer quen? Que? Esa facturación de Vimianzo. O señor Paradela señala que isto ten un costo para o Concello. O señor alcaldesa responde que si, para esa facturación vai desaparecer agora co contrato da mancomunidade. Non sei que contrato, A ver, a mancomunidade contrata... Nós seguimos pagando facturas. Sí, e ora lle digo. A mancomunidade contratou tamén para todos os concellos ese servizo, pero que é cunha periodicidade. Por desgracia, que isto sí que non é bo para nós, Lousame é un dos puntos en que non se reduce, sino que se incrementa o depósito en varios puntos, e lle direi en cales para que o observe, de enseres, de todo tipo de lixo que non recolle a planta. E temos que recurrir a veces a viaxes extraordinarios a esa empresa para que nos veña a recoller, porque senón estaremos na área de Brandia, un montón de lavadoras e de neveras que aparecen aí depositadas. E outros puntos. Sempre son máis ou menos os mesmos. Eso non é un veciño, que xa sabemos que non é un veciño, eso, outras cousas sí. E agora, pois, vamos a facer uns cursos, a mancomunidade vai a facer uns, nós faremos outros, pois, sobre, para concienciar, unha na elaboración de compos en cada domicilio, e se repartirán contenedores, e outra tamén faremos campañas de como separar o que supón depositar, que gasto conleva. A mí pensei que me iba a preguntar outra cosa sobre o lixo, pensei que me iba a preguntar
porque se recolle tan mal, porque temos os contenedores rotos e mandado. Non, isto nos interesa a todos. Non, de feito, eu vou recurrir a donde sea. O Concello de Lousame, xa o dixe en outra ocasión, porque xa veo aquí, comprou cun fondo de compensación ambiental todos os contenedores que tiña que repoñer. Todos. Hai un documento que quero que me recupere a secretaria, a través do secretario da Mancomunidade, donde se di, por parte da persoa responsable da planta, en que Lousame entregou todos os contenedores. Vale, bien, eses contenedores, a Mancomunidade, a planta, a través dos seus responsables, di que son para toda a Mancomunidade. E os foi colocando, como non tiña, os outros non nos estaban sin comprar, foronse colocando por todos os concellos. Entón, eu protestei en xuntas e fixen a petición deso e se me comunicou que que nos iban a colocar os contenedores. Mandamos a relación. Mentras tanto, operarios do Concello fixeron un apaño para que non estén abertos como unha flor, porque están rasgados de arriba abaixo, moitos deles, e agora teño xa as fotografías de todos, donde se ve que non repuxeron máis que 2 ou 3. Os demais están sin repoñer. O cual teño enfado cama propia Mancomunidade e teño enfado, pois, por suposto, con a FCC que é coñecedor deste tema e sabe o tempo que levamos cos contenedores deteriorados. Sin máis comentarios. Vamos a ver, non sei no que nos afecta, se nos afecta a línea esta de alta nova que están facendo desde Lousame a Mazaricos. Un tramo pequenino. Que nos afecta? Solo o tramo de Fontefría hasta o enlace con Rois? Pregunto. Porque aí... Sí, hasta o límite entre o Concello de Lousame e o Concello de Aí Rois. que está montando unha subestación. A subestación xa leva tempo, xa supoño que a súa compañera lle diría. Ese é outro proxecto diferente, o sea, xa é antigo. Eu chego a mi documentación e aquí resulta que non hubo ninguna alegación, todas as alegacións están en outros concellos, por se preguntar eu se desde Lousame non había ningún... A ver, trataron antes cos veciños, porque son os que están terreo non público, non? Despois presentaron o proxecto, analizou no técnico de urbanismo, estuvo publicado e se está a facer. Eu o que fixo foi un seguimento para que deixen as pistas tal cual estaban antes de entrar, dixeronme que sí, e tamén decirles que como obra social, que preguntei, non? Dixeronme que sí, pero eu era por o parque, pero me vin que eles o están facendo ahora enfocado, non lles permiten máis que hacia aforro enerxético e o sea, tamén mellor ambiental, non? Co cal presentamos un proxecto, nos mandaron presentar dun día para outro, porque se querían meterlo neste ano, para cambio de luminarias de todo o edificio público, vale? Porque hai moitos están obsoletas, hai unha cantidad enorme que non son efectivas, bueno, si que logo lle pasarei o informe que fixo o técnico, e chegou a resolución, un convenio firmado estes días, no que nos conceden, me parece que son 9.000 euros, que incluso nos permiten que temos que facer unha consulta, porque nos mandaron presentar o proxecto por unha cantidade e nos dan un pouco máis. Entonces, se incluímos outro edificio, porque temos que chegar a esa cantidad, se podemos facer un modificado do proxecto presentado, porque senón non entendemos como mandando o proxecto ese, mandando o estudio dos enxeñeiros na materia, nos concede, bueno, se concede unha cantidad maior, pois moito mellor, como agora creo que é xusto que faga obra social as eléctricas, debe de ser maior cuantía. Pero a sociedade debería redundar... Si redunda, é que redunda. Todo o que se aforre en consumo pode invertirse noutra cousa. Da zona onde están... Pero é que non dá, o sea, eu pedinlle o parque de San Xusto como obra social, pero o que comentaron foi que ahora que non lle permitían, que solamente era enfocado a outra man. Si podía presentar un proxecto, sí, e encarguei-non inmediatamente.
Pasa que me falou dunha cantidad, pero bueno, comentaremos a xunta de portavoz, e se lle pasarei os informes do técnico. Vamos a ver. E se teño a resposta, que seguro que xa terei, No decreto 523 hai unha factura da reparación da depuradora de Camboño. Esa depuradora non se fai pouco que se instalou nova. De Camboña, non. Non? Seguro. a depuradora, non, respondo vostede, no, a depuradora que existe, a nova, a única nova que hai, nova. Logo hai algunhas que se repararon. No, eso, reparouse non fai moito porque houve un problema que No. o sepa. No. O problema aí é que o que se fixo foi vaciar, porque hai que vacialas. Veu Houve vertido. se vaciou, porque por qué? Eu explico no Non se reparou. Non, é que non había avería, había Dentro do mantenimento propio das depuradoras, teñen un depósito, pero primario, creo que recordar. Entón, se saturase, hai que facer un servicio de mantenimento. Entón, isto é unha E cousa... habrá que volver a facer dentro de un tempo, como se fai a moitas depuradoras. Non é un servicio continuo, non é... Entón, agora... Ojalá nos gustaría ter unha depuradora e non volver a tocar nunca máis na vida, pero non funcionan así. É unha pena. É un gasto grandísimo, Entón, que se fixo agora nesa roupa? Deso, o importe que vistes ti é o traslado dos Veu lodos. vostede. O traslado dos lodos, sí. O traslado dos lodos que xestiona unha empresa, que ademais que non recordo que era de Lugo, que fai a xestión dos lodos. No mesmo decreto, seguimos... que eu non entendo o proxecto, gostaríame que me explicara ou que me pasara un informe do que fai no Concello GT Comunicación, Estrategia e Planificación. Porque... Donde está? No decreto, no mismo decreto, 523. A mes de agosto. GT, GT Comunicación, Estrategia e Planificación. O sea, planificación. vale, lle contesto no próximo pleno. No mismo decreto, no 523, a ludoteca ven unha factura por importe de 3.103,49. Eso... Cantos meses son? Ludoteca, queres saber cantos meses son? A que corresponde ese importe, queres saber, non? Sí, exactamente. Seguinte pregunta. Bueno, non o fago, non é unha maldad, pero bueno, ven a conto dunha contestación que fixo onte, ou, perdón, que fixo fai un pouco, polos servicios e polos temas deportivos que se fan no Concello. Chamou a atención Concilia, con respecto ao de ludoteca, eu concilia do mes agosto. de agosto, que isto foi licitado, e aparte me parece que conoce perfectamente a Andrés. Sí, eu creo que sí. Sí, que conoce moito. Nada. Que me quere dicir con eso? Quero dicir... Explíqueme, porque non entendo. No, eu non lle explico nada, digo que saber de quen estamos a falar. Igual de antes preguntou quen era GT, ahora lle pregunto. Vale, pois igual non ten boa relación e eu estou confundida. Disculpe. Pero por que teño que ter boa ou mala relación ca empresa? Pensei que coñecía que sabía quen era. Sí, que conozco, sei quen é. Claro, porque foi súa compañeira. Entonces o que non foi miña compañeira, que a ver, non me poña a min agora diante... Non o traslaba a un concello veciño, non, o deixo en Lousame. Mire, vamos a ver. Podo seguir? Non vou seguir, se me permite. Isto foi adxudicado, hubo unha licitación, se presentou, me parece que esta empresa sola, e está... Non estaba Adriana tamén? Non se presentou, non, porque está traballando noutro concello e non lle dará o tempo para ver. Quedamos contentos co servizo e sabemos que, a ver, durante o verán hai moitos nenos e é un período diferente ao escolar, no que hai toda a mañá, no que hai que facer actividades lúdicas. E o contrato, pois, estaba, temos que de cara ao seguinte, pois, repensalo, porque está bastante asustado. Por todos os meses.
o mes de xullo e o mes de agosto. Porque eles poñen, non solamente atenden os nenos, sino que traen, aportan material para facer as actividades, Vamos a ver. Como dicía antes, non manda, pero chamou a atención un decreto, o 528, porque hai a nai dun rapaz que pide a devolución dun pago. É unha reixa, non? A ver, por favor. Dun pago, é unha niñez, pero bueno, chamoume a atención por eso, non? Porque resulta que non se fixo actividade dunha escola deportiva. Entón digo, bueno, é unha niñez, son 12 euros. Non é o bo feito. Se ofertamos a escola deportiva, logo despois nas facemos. É que resulta que os traballadores poden ter incidentes que impide que vayan ese, que vayan esa actividade. Solo había un apuntado. Non, eu non sei que actividade. Solo Lle contesto, non se preocupe, que eu lle contesto, Claro, por eso non o creo. Vamos a ver, xa no anterior non quixen preguntar, e agora, como siguen vindo decretos con denuncias para a declaración de fixeza temporal de traballadores, gustaríame que me explicara un pouquinho a santo de que ven todas estas denuncias, claramente... Pois que que preguntar aos traballadores. É dicir, eles presentan a denuncia para ser admitidos, porque hai moitísimo, porque se desestima. A contestación, bueno, non hai imprimir a contestación. É que se lle digo. Pero bueno. Sí, pero non a teño... Pero yo digo eu. Por lei. Claro. Sí, non, sí. A decir que eu non podo recoñecer ese dereito como unha resolución da alcaldía, non traendo ao pleno, sino que hai que facelo a través do xulgado. E aí bueno, pues seguramente venga... E isto non se solventaría cunha relación con a RPT? Sí, pero a RPT xa se vai a facer. Este ano, que ve. Este ano? Sí. Moi rápido eso. Rápido, non, a empresa que veña, pues ten que prometerse a facela. Si pode facela nos 6 primeiros meses, que non a faga todo o mes. En todo o ano. Sería un éxito eso, Bueno, un RPT 6 meses ou un ano. A ver, eso é que a mí me gustaría. Ahora, somos un concello pequeno, que en canto a traballadores, pues, non hai como algún limítrofe que ten o doble ou triple dos que temos nós, e, hombre, non deberá estenderse máis alá do 2020, E convocaremos algunha praza este ano xa. Unha vez administrativo. Por miña parte, non máis. Bueno, pois nada máis, moitas gracias, que vamos a sesión. Pasa ya. Acaba a sesión. Pasa ya.